O Beba Baywatch Puppies e o Playa Painkillers gañaron o torneo Arena 1000 da Deputación de Balonmán Praia e estarán no Arena 1000 de Cádiz. A praia de San Francisco de Muros foi o escenario no que se desenvolveu o torneo clasificatorio Arena 1000 Deputación da Coruña. Esta competición reuniu a máis de 1.200 deportistas e a máis de 100 equipos. Organizado pola Federación Galega de Balonmán coa colaboración do Concello de Muros e o patrocinio da Deputación da Coruña, esta competición contou con máis de 300 encontros. Foi unha gran fin de semana de balonmán e entre os gañadores destacaron o Beba Baywatch Puppies no sénior feminino e o Playa Painkillers no sénior masculino. Non só se levaron o triunfo, senón que tamén conseguiron clasificarse para o Arena 1000 de Cádiz, última parada do Arenal Handball Tour antes do Campeonato de España. No apartado xuvenil feminino conseguiron o seu pase o Playa Nubia Petanca e o Area Bueu, mentres que no masculino fixérono os mesmos equipos. O Beba Augados Chata e o Playa Petanca B pasaron no caete feminino e o Playa Magaluf Petanca e o Arena Bueu Porto Mayor no masculino. E no infantil clasificáronse o Playa Magaluf Petanca, a Area Bueu Lagos, Beba a Gradina Iberport e a Area Bueu Porto Maior. Co remate desta primeira edición, o torneo clasificatorio Arena 1000 Deputación da Coruña consolídase como unha cita de referencia dentro do calendario autonómico de balonmán praia. A competición supuxo tamén un fito para o balonmán praia galego, ao converterse na primeira proba oficial desta modalidade celebrada na provincia da Coruña, situando a praia de San Francisco como escenario dunha das citas máis relevantes do calendario nacional.